Cago na virgen, todos os meus amigos xogando á Play e eu dándolle de beber ás bestas. Despois a puta da profesora aínda me di que por que non fago os deberes. Se tuvera folgado como ela, claro que os facía, hostia. Aí va, vén un home, mamá, mamá! Aténdeme a mí, hostia! Está xordo, que carallo che pasa? Atende alí, vén un home pola verja arriba. E quen é? Ese home? Ese home paréceme familiar. Vou mirar eu quen é. Espera aí, espera aí. Non vai a ser que me parece que sei quen é. Ese... Me cago en diola se non é ese o meu home. Voulle pegar un tiro. No, para, un tiro no Ese é o camiño fácil. Mellor vouno facer sufrir un matrimonio largo e duradero. Eso é un sufrimiento de verdad pa un home, non matalo. Matalo é que descanse en paz. Déixame falar a min con el, vale? Polo río abaixo vai unha troita de pé. Vén cantando. Si, oh, si, vén moi contento. Hostia, a Carmucha non parece enfadada. Va, vou ir así desconfiante. Vente, vente, que non sabe lo que che espera. E é porque non se arrima a darme un bico e un abrazo como de cotío? Este é todo sospechoso de aquí, do temario este. A ver, que pasa aquí? Hombre, acordouche volver á casa, non era sin tempo tampouco. E logo non podes celebrar o nacimiento do noso chaval. Teño 6 anos. Hostia, sí que me liei, la virgen. Bueno, pero trouxeche un chihuahua. Pura raza, eh? Non te queixarás. Pero ese é un palleirán de mierda, que carallo me trouxeche aí? Pero que dis, hostia? Ese é un chihuahua pura raza, ten a libreta e máis todo, é o pasaporte europeo, podemos ir a Londres con el que non pasa nada. Bueno, a Londres non, que se botaron fora. É verdad que se botaron. Eu sempre Brexit a favor. O rapaz este é medio atravesado. Faille todas as minchiñas que queiras, que é moi cariñoso, préstase moito. Vou botar unha pouca agua que veño seco. Non será de avisar de que chegabas tarde, eh? Pudeche mandar o WhatsApp. Buah, pero que dir de WhatsApp, me cago en dios, estamos no oeste americano, como moito mandaríache un SMS. Bueno, o que fora, ben puideche avisar e non andar fodendo lavercas por aí adiante. Non che fodín con nin quen, non digas tonterías. E non sería porque non intentei. Ai! Gústalle así xogar a trabarche os dentes na piel, pero non te preocupes, é o xogo del. Bueno, Carmuche, eu necesito unha ducha e botar unha cagada. Alí tes o baño, non sei se te acordas, sí. E despois a ver se cumples cas túas obligacións maritales. Ai, eso estábache moi bien, que xa estou tendo falta, pero ahora teño máis falta de cagar, eh. Hostia, xa sale, xa sale. Ai, como está la virgen, como está o de Carmucha, cóntate un pouco que ten o rapaz. Sempre moi loco do sexo, macho, moito lle gustou sempre. Va, despois aplícolle. Ti que? Non tes deberes, camándula? Estás todo o puto día a xogar e nunca fas nada. A ver. Atende, eso de aí que é? Eso é Marte. Bien, eso de aí? Ese é o Océano Pacífico. Bien, che fai falta estudiar máis. Tira iso que total estás sin sedal que vamos ir alí á de Lucho velo Celta. Ao mijo que lle den polo cu, eu son do Deportivo. Deportivo lo mejor que hai. Como? Que estás dicindo, chaval? Que o Deportivo é o mellor que hai e el Miño es el mejor. Me cago en Dios! A tomar polo cu, rapaz, hostia! Pásoche todo, pásoche que túa nai sea rubia teñida e ti seas rubio como o cura, que xa lle xogou ao de Xuego de Tronos a semana pasada. Pero que seas do Coruña, eso sí que non cho paso. Ai, Dios mío, menos mal que sabe nadar. Ai, sabe? Foi lástima, hostia. Bueno, veña, deixa de pintar la mona, que xa sei que sabes nadar. Vamos pa de Lucho que te invito a tomar unha estrella, que xa tes 6 anos, xa tiñas que desayunar con ela. E non te preocupes, que os do Vigo e os do Coruña podémonos levar ben. Non hai que facerse sangre. Vigo no, Vigo no, Vigo no. Me cago en Dios, aínda me fai Déixate de burla. cantar, home. Ai, por que carallo botarías ao río? É que di que é do Coruña. Home, claro, como todo o mundo. Que? Hostia. Vas ir po río con teu rapaz. Ai, carallo, déixame correr. Tira das enaguas, tira.